Para este día do libro recomendo como lectura O corazón de Xúpiter, un libro en galego escrito por Ledicia Costas. Eu lino en primeiro de ESO porque foi posto como lectura obrigada. Foi un libro que me gustou bastante e recomendaría a calquera persona. Trata sobre unha rapaza que chatea a través de internet con un home que ela pensa que é un rapaz máis ou menos da súa idade e comparten unha afición como pode ser a astronomía. De feito, a rapaza facíase chamar Casiopea, que tiña algo que ver cas estrelas e cos planetas. Según vai avanzando a historia, Xúpiter e Casiopea encóntranse e, bueno, o sea, a protagonista Casiopea dáse de cuenta que Xúpiter non é quen decía ser, polo cal recomendo esta lectura, xa que é algo que nos pode axudar a ver a realidade, porque estes casos pasan a diario.